Benvidas ao primeiro programa de Gaceta Música deste inverno. Para o programa de hoxe, o noso compañeiro Daniel, como sempre, tivo a oportunidade de achegarse ata as Pedriñas, e ali puido falar con un par de grupos. Chegou o frío e aquí chega Gaceta Música para quentarvos. Estivemos cos padriños do rock galego. Estivemos cos residuos máis atractivas. ¡Comezamos! O grupo encargado de abrir a xornada foron Residuos Atractivas, este grupo das Rías Baixas, e con eles falou Daniel. Quedades co que lles contou e máis con un petisco do seu directo. Pois seguimos en Tamega, en Mos, nas Pedriñas, territorio cultural, con Residuos Atractivas, que vai ser unha das dúas bandas que vai tocar aquí hoxe. E nada, vamos a preguntar de primeiro, porque imagino que non houve moitos concertos nesta pandemia. Entón iso, canto levades en tocar e se hai moita gana ou non de subir a un escenario? Esta sabemos. Levamos un ano sin tocar nos claro, escenarios. Como todo o mundo, Como todo o mundo. E a última vez que tocamos foi precisamente aquí, no territorio... No, como? No, ¡ostras! Sabía o 50%, a primeira estaba ben. O que pasa que ese día de leche de mai. É verdad. No, a última vez que tocamos foi no Casco Bello, no Entroido. É certo. Hai 9-10 meses, claro. E entón hai moita jana, non hai jana de volver o escenario. Madre mía. Xa tiñamos ganas de ensayar, que para iso tamén houve problemas. E despois de 4 meses, despois da pandemia, podemos ensayar, fixemos un ensayo en directo, ajá, a través da canle de Facebook, e iso foi a principios do verán, me parece que foi. Despois tuvemos tamén que estar sen ensayar polas perimetraxes, pero bueno, cao portouse moi ben, que nos fixe un papeliño que nos permitiu os que non vivimos aquí vir... Papel falso. Pero estaba moi ben jarabateado. Claro, porque vos sodes, non vivides nun mesmo sitio, ¿no? Porque este problema que estás contando ven de que o grupo está disperso, ¿no? Polo país. Chegaste a vivir no mesmo sitio, sí, pero amarra o micro, que senón así escútese mellor. Sí, que chegamos a vivir nun mesmo sitio, no ano. Bueno, foi na placenta da miña nai. Ben. Cando foi? Sí, de feito deixou unha pintada a miña irmán. Dentro. Cando ela naceu no 83, ajá, teo no 85. E dixo, vémonos, irmão, ata agora mesmo. O grafiti! Bueno, contádenos... E anos despois sí, tamén vivimos en diferentes provincias, por iso a dificultade dos ensaios tamén. Sí, porque de feito o proxecto estivo parado, ¿no? Ahora que lembro, Residuos Atractivas, empezar aí mogollón de anos, estivera parado, despois resurdistes aí, non sei, 4 ou 5 anos, non? Incluso con dous, con unha incorporación, non? Tamén, porque ti non estabas, por exemplo, Chanquete co comezo, non? Ti tampouco, non, Tamara? Ah, vale. Non. Os únicos dous que sabían tocar, collimos pues, a dúas persoas que sabían tocar, porque nos xa non dábamos pa máis. Entón dixemos, joder, pois hai que coller a dúas persoas que sepan tocar. Ojo, nos simplemente somos figurantes. Dous que tocan e tres que dis que tocan. É así, ¿no? Dous músicos e tres fundadores. Revirados. Por sementar noutros campos hai a la lodo. Por sementar noutros campos hai a la la la. Chupón, pasas o balón. Chupón, pasas o balón. Pasas o balón.
Pois bueno, claro, ao levar tempos parados ou non poder ensaiar, que proxectos tedes a medio prazo? Podes contar algo? Estades pensando a mellor nun disco novo, non? Como está a vida, a saúde do grupo? É un pouco secreto, algunha idea hai, pero aínda non sabemos nin cando, nin como, nin... A idea está na cabeza, pero aínda non sabemos, non temos moi claro como. Claro. Temos repertorio aí, estamos preparando un repertorio novo, tal, co proxecto ese na cabeza, pero cando se poda, porque agora cos medidas que hai tan un pouco inviable. Xa, non, vengo sei. E bueno, para Tamara, entón vamos a preguntar agora a Tamara, ti tes moita experiencia en mogollón de grupos, non só de agora, bueno, eu xa te recordo na revolta, dende hai mogollón de anos, e cos putos tamén, e como ves un pouquinho, os anos que che dá, pois levar tempo na música, como ves o futuro a medio prazo con toda esta historia? Non só no vosso grupo, sino para todo que a música do país, pensas que este verán vai estar xa máis potable, que vai seguir mal? Eu penso que en canto se poda, isto vai ser a hostia, vamos. Vai reventar, non? Vamos a empezar todos cunhas ganas a sacar vídeos, a sacar CDs, todo o que temos acumulado, porque realmente, ainda que estamos nas casas, pois pensas, se vas facendo temas, se vas... Entón, eu penso que en canto se poda isto, vai ser un fervedeiro de cultura, a xente con ganas de ir a concertos, de ver música, entón penso que vai estar guai este futuro próximo. A ver, si, verdade, tamén, eu penso que sí tamén, a xente a cabeciñas sí, non paran nas casas, todo o mundo está lidando. Sí, sí. Engadir algo máis, porque xa tedes que subir o escenario. Queres decir algo máis ou deixámolo así? Algúnha frase? Agradecervos o vosso traballo, que é moi importante tamén, non só o tema de o traballo dos músicos, sino a difusión que lle dá esa cultura, é super importante, porque tamén sin vos non a cousa non, sabes, non se coñecería nin sabríamos a mitade da mitade. Entonces, pois joder, darvos as gracias, pois, moi importante. Moitas gracias. Dime. Como beso. Sí. Un exemplo de madurez. Pero tes latas de cerveza na cabeza. Pero é un control, porque como me estaba pasando realmente, como estaba pasando de alcohol, hostia, pues voy a levar o control. E como non me queda máis capacidade. O sea, bebiche 4 xa está, ¿no? Quedan anotadas. Esta vai. Creo que o podemos facer o concerto de merda que nunca quisemos, ou vai a ser o mellor das nosas vidas. Bueno, pois máis nada, deixamos vos que les van subir o escenario, quedes cunha banda, saberedes, moito máis maduro do que era antes da pandemia, agardando por ese fervedero de música que vai chegar, pois cando todo isto pase. Saudiña. Thank you.
coaña que dá por alá. No coche andando con prisa, escoitando pincha con bello sofá. Gente más rara no andar, ya sabes para pelear. Te pasas polo y te da cuatro, no te das un rato para querer cantar. Pero otra vez un tirón, y apenas me pongo roteo. Y a mi foto de potencia, por eso yo marcho para arriba de él. Pero en otra vez un tirón, y a pelo me voy a romper. Y a mi foto de potencia, por eso yo marcho para arriba de él. Arriba de él, arriba de él, arriba de él. A seguinte banda coñecédela de sobra, pois os padriños do rock galego xa saíron unha chea de veces no noso programa. Con eles quedades agora. Aquí estamos, Sala Rebullón, en Mos, As Pedriñas, Territorio Cultural. E hoxe, Festaza, con Residuos Atractivas e Cénzar. Así que, con vos, Cénzar, Gaceta Música, para nós televisión. En diferido. Pois é, efectivamente, aquí estamos con Cénzar, depois da presentación que nos fixo o Bozi. Vamos a preguntar, porque imagino que... Que bueno, que estaredes con moitas ganas, non? De tocar, non, Laura? Primeiro vai ir para ti, que te teño aquí ao lado. Contame, moita gana ou non de tocar? Hombre, claro, porque a nosa xira de presentación de disco pois foi onde xa imaginades, claro. Co tema do COVID, por lo que sea. Entón, nada, este é o primeiro concerto que facemos de presentación de disco. Así que sí, gana. Con moita gana, ¿no? Hombre. Porque claro, estamos co Cénzar que vai presentaros, eu penso que é o primeiro concerto que facedes do novo disco ou xa houve presentación. Sí, o sea, concerto, sí, fixemos algunha actividade que non é concerto como tal, pero sí, é o primeiro. Que nervios. Pois sí, si estamos aquí que van presentar Benvidas ao Futuro, que é o nome do novo traballo que sacaron, eu penso que foi tamén febreiro ou marzo, non? E o nome premonitorio, xa estabades a mirar o que vos viña en riba ou como foi? De onde sale Benvidas ao Futuro? Quen me conta? A ver. Veño Mario, dai aí Mario, por que o nome? Por que o nome? O Manolo, veña. Bueno, pois pues, o título do disco
A verdad que non sei, non sei, algo nos andaba na cabeza xa. Aquí iba a pasar algo. E aproveitamos tamén, cando xurdiu o nome este, pois que tiña unha certa concatenación co primeiro disco, claro, que fora Disparados ao Futuro. É como se agora aterrizáramos e xa vedes que futuro. O sea que algo nos andaba xa na cabeza que isto... tres anos despois daquela, bueno, no, de, o grupo comezou no 87, pero Disparados ao Futuro do 90, 89, se si non me engano, 97. Por aí, no? 97. Ah, claro, primeiro estaban as maquetas, claro. E 23 anos despois, que leva a Cenzar a seguir pois vindo cruzando o país de Cerceda a Mos para tocar, non? Que vos truxo o futuro este? Como aguantamos esto? Sí, como seguides, como que tal esta viaxe, ¿no? Disparastes vos ao futuro, hai 23 anos, estabes aquí agora, como faron os 23 anos bueno, por que seguides aquí dando tralla? Toma pregunta. Como foron os 23 anos, Dani? Así unha frase rápida. A verdade que foron rápido, vale. Foron rápidos, ¿no? Foron rápido. Entón mira que rápido chegamos ao presente daquel futuro. Uh-huh. Non? E efectivamente benvidas ao futuro, píllanos con, bueno, pues nunhas condicións que cambiou todo, non? Claro. E pasaron moitas cousas, claro. E sobre todo o que pasou foi que disfrutamos moito, atopámonos con moita xente que fixo máis grande a nosa vida, uh-huh, e máis feliz, e pasa que cada vez estamos máis enganchados. E xa nos preocupa, porque non sei se chegado un momento seremos capaces de estar aí guitarreando, non? O sei. Porque claro, non, Mario, tantos anos o que di Bozi, como vos mirades, isto que vais seguir 20 anos máis, vides estar como di Bozi aí, xa andando. Hombre, eu creo que como di a canción, ata co corpo aguante. Ata co corpo aguante, non? Sí, hasta que nos deis o corpo, pois, ahora que dalle, nos ilusión temos como a cando teñamos 20 anos. Eu estive mirando inda onte co meu fillo, poñéndolle un pouco de música, tipo, sempre Rosendo, canción de Rosendo, que o miras no escenario agora, o que era nos anos 80, que agora. Ahora non, pero en serio, vos mirades vos a chegar aos 60, 70 anos aí rolando con unha banda. Xa non falta tanto, eh. Creía, non falta moito, non? Non falta moito. Xa non falta moito. O tempo pasa, bueno, seguramente, hasta que o corpo nos permita subir a un escenario. E cando nos permita, igual como a Rosendo, pois, facer un local e seguir así, neste mundillo, é o que nos mola. Tamén está con eles, pero podedes ver aquí que tamén está o Reverendo con Cenzar, que vai tocar un tema hoxe, que vouche preguntar polo tema ese novo que tes, amarra lle o micro aí, Reverendo.
contanos un pouco, de onde saliu? Hai un, temos exclusiva, parte de ter as cancións novas, no, do disco novo tamén un tema, ver, tío, como é? Teño un disquiño, pero non vou a cantar nada ao disco. Ajá, é un tema original, tema pa vos, que no? Surxiu a letra anteonte, fai tres días no traballo. Ajá. Debido a algo que está acontecendo en España e todo eso. Empecé bum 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 bum, dixo meu compañero de traballo: "Anota, anota." Non anotei nada, esperemos que hoxe a cousa vaya. Son solo 8 frases, pero son para min significativas co que acontece. Unha descripción un pouquiño así española. De como está este puñetero país de merda. De como está, moi ben. Non ten ni título de momento, pero creo que a primeira frase xa o di todo, intuyo o título é pa diante. Vale, nada máis. Bueno, porque considero que se si toco algo que xa teño grabado e tal, xa me están aburrindo todas esas cancións que gravei, de tanto oílas e de tocarlas despois na casa. E xa estou empezando con 2 ou 3 temas novos que teño e dixen, coño, este é algo impactante porque temos que facer este sábado. E aí no medio de todos me meto eu con unha canción fiña e pa diante, nada máis. Sempre os acabo acompañando. Ben, non, non, me aburro no povo, joder, teño que ir con unha banda que ao principio, non sei, se fundou nunha base moi pequena no ano 78. E medrou moito agora. E medrou moito, é unha familia impresionante a que temos agora. A familia Cénzar é o, a min é o tope. É onde me apoio, onde me baso, é a miña segunda familia. Que ele empezou ali no almacén foi dos pioneiros. Seino, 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 seino. Bueno, eu non estou afeito a isto, tío, non. Bueno, aquí va, as estrelas son eles, joder. Non pasa nada, non eu pasa nada. Eu só veño a acompañar e nada máis. O mérito teno Silveira, todos eles, cando empezaron con Mordor, con Cénzar, e vexo que cando eu volví, joder, discos grabados, para min é unha banda de rock, é, joder, a institución galega do rock en galego. Son no, eles, son iso, eles. Iso está claro. Estuvo exiliado en Arteixo. Sí, supoño que cando eles, pois en a muleta, estén na cadeira, vendo a tele, o Ruxi ainda aguantarán ese tirón para seguir sendo máis, eses ¿no? padriños tamén. Cando os outros estén retirados. E así, pouco a pouco, vexo que en Galiza van surxindo novos proxectos, nova xente, novas tendencias, petan de a todo, cousas que non podemos facer no puto ano 78. Claro. Esa foi a historia. Dita seis millones de millóns de puta. Coñido que amantara un paredón. Enterradillos por las cunetas. Bailando de sol a sol. Putos fascistas de mierda. Monarca corrupto y 80 milicos. Las forzas un credo violando un menor. Un monarca corrupto. Florentino e botín a dereita de Deus. Esperando a cuneta iremos nos. Mas ser ti, bon ser eu, e tamén todo o mundo. Mas ser ti, bon ser eu, también todo el mundo. Quizás 6 millones y yo de puta bailando la cuneta rock and roll haciendo tu amor. A banda agora, Laura, tal e como está, que proxectos tedes? Quer dizer, como estades en canto ensaios e en canto a vista así a medio prazo, ponlle?
¿Qué idea tenés? Bueno, ensayar seguís ensayando, sí, entiendo, ensayar, ¿no? Ensayamos y tenemos proyectos. Ajá. Tenemos proyectos. Contanos un poco. ¿Se puede contar? ¿Podéis contar, no? Tenemos un proyecto nuevo. Ajá. Pensado más para teatros y auditorios, que se llama Barullo. Uh-huh. No me acuerdo cómo se llama realmente. No me lembro cómo se llama, porque es que novo. Entonces, pues eso. Combina un poco faladoiro entre nos, o nuestro punto de vista diferente, porque somos personas muy diferentes. Sí. Do que a nuestra visión de pues, da música en Galicia los últimos 50 años, desde Andrés do Barro. También intercalamos temas nosos. Entonces, un concerto faladoiro, claro. Algo así. E iso cando, unha primicia boa que temos, un proxecto super interesante, para iso, para cando se poderá mirar, iso que para o verán pensades que vai estar ben opaco, que o teñamos aí castigado, deixámoslo entrar aquí para as últimas preguntas. Pois aínda non temos máis datas. Estamos facendo cousiñas novas. Ajá. Algo parecido tamén para escolares, que o que fixemos antes. Vale. Que se chama Música e Lingua. Ese sí que temos datas en febreiro. E o Barullo, pois non sabemos aínda. Estamos, é que é moi novo, estamos claro. Aínda niso. Moi ben, bueno, vamos preguntarlle unha a Paco, que acaba de chegar, o outro guitarrista, e o temos coa máscara posta. Paco, vouche dicir o mismo que lle dixen desde o principio, ¿no? Que non estabas, imagino que con moitísimas ganas de tocar, ¿no? E de volver ao escenario, porque, bueno, ti non sei se con outros proxectos, imagino que sí que te has tocado máis, ¿no? Non te deixe tan parado. Como, sí. Como foi para ti estes meses? Bueno, como o formato que fago individualmente é pequeno, é ao revés, moitas entidades tiran de min, claro. Polo tema dos pequenos aforos, entón eu estou completamente en activo e con traballo. Aínda así teño ganas de tocar con César, porque non é o mesmo viaxar no coche solo que ir con compañía, é ver xente, non? No, claro, aparte, bueno, é outra cousa, non? Bueno, sí. Tamén tedes algún proxecto con Laura en os dous, sí, opinades, sí, non? Sí. Claro, pero non é o mesmo que toda a banda, que o rock, aínda que igual tampouco a resposta do público, quero dicir, a xente vai estar é pouquiña xente, sentada, que tedes algo de medo a iso ou esperades algo diferente, non, a resposta do público a un concerto estándar, digamos. Non sei, eu espero que pase igual que cos nenos. Ajá. Que tardan 5 minutos máis en desinhibirse, pero desinhíbense. Que se agarren muñar ali no asento, non, que teña ganas de sí, non, é a idea. Sí. Bueno, non sei se queredes engadir algo máis, senón algo máis que decir, Mario, Manolo, Bozzi, falache pouco, contanos algo, nada. Bueno, pois hasta aquí esta retransmisión en diferido. Nada, foi un placer acompañarvos en diferido para a nosa televisión dende Rebullón. Como era, Dani? As Pedriñas, Territorio Cultural, e quedades cun temiña deles o vivo aquí, no Rebullón. E despois os criminais somos nós. Hai quien de escaqueo para facela o ao jardín, non temos o alambique ilegal e todas esas cousas. Que somos uns criminais. Dalle, mano!
Máis nada, ata aquí o programa de hoxe. Quedades con unha sorpresiña antes do videoclip. Boas! Hola, boas! Hola! Boas, esta música! Somos os Machina, estamos aquí en Cimática Studios, en Cerceda. E nada, gravando un petisco do que será, outro petisco do que será o noso próximo traballo, que agardamos que vexa luz no 2021. Despois desta colosal peche de ano co, como se chama esta canción? Co Infraordinario, o tema que tamén gravamos aquí con Mai en Cimática Studios e que tuvemos a sorte de facer o videoclip con Xaime Miranda, un videoclip que vos deixamos a continuación. Agardamos que vos guste e que teñades ganas de Machina, que o 2021 esperamos que veña cargado de Machina. Apertas!